A folla de ruta do anterior goberno de Ribeira fixaba como data límite para a aprobación do proxecto de construción do novo polígono decembro de 2023. A día de hoxe este trámite está pendente aínda, posto que tan só se licitou o proxecto de expropiación e se aprobou o de urbanización. Se traballou durante moitísimo tempo da man da Asociación de Empresarios para que o polígono industrial tivese un cronograma fixo, para que o polígono industrial pois puidese ser unha realidade despois de tantísimos anos sin chan industrial en Ribeira. Dende logo o anterior goberno, o goberno de Manolo Ruiz, deu pasos claros, deu pasos en firme con un obxectivo de ter pois ao final do ano 2023 licitado o que era o proxecto construtivo. Ao final do ano 2023, o único que se licitou pois foi o proxecto de expropiación, está aí o proxecto de urbanización, que se aprobou tamén, pero dende logo que ese cronograma, ese compromiso que tiñamos coa Asociación de Empresarios está moi lonxe da realidade. Estamos xa entrando no cuarto mes deste ano 2024, e dende logo o proxecto de expropiación, pois creo que sí están pagadas esas parcelas, pero todavía están sin rexistrar, todavía non temos noticias do que vai a ser pois esa licitación do proxecto construtivo, e o que estamos vendo é que o goberno municipal unha vez máis está perdendo tempo. Os populares instan o Executivo a acumular trámites e realizar as xestións en paralelo para axilizar o procedemento que permita, por fin, dotar a Ribeira de chan empresarial, esgotado dende hai anos. Nun caso como do polígono, o que hai que facer é acumular os trámites. Temos que sacar a licitación pois ese proxecto construtivo, dende logo que non se poderá adxudicar ata que as parcelas estén inscritas no rexistro da propiedade, pero entendemos que se non avanzamos, que se non damos pasos en firme, se non imos acumulando o que son pois todos esos trámites, o tempo que vai a tardar en ser unha realidade do polígono pois se pode duplicar. Lembran ademais dende o PP que xa solicitaron no pleno un cronograma coas actuacións previstas polo goberno na tramitación do polígono, que aínda non lles foi facilitado.